do PSOE por manifestar o seu apoio á iniciativa do BNG que pretende, señor Rodríguez, garantir o dereito á gratuidade do ensino público obrigatorio na Galicia, incluindo nese dereito a gratuidade do material escolar e didáctico que o alumnado precise para o mesmo e establecer a gratuidade do libro de texto mediante o sistema de préstamo universal para o alumnado do ensino público durante a educación obrigatoria. Agradezo o apoio dos grupos ao carácter público e gratuito, a defender o carácter público e gratuito dun dereito fundamental. Non sei, señor Román, se terán que chamarlle falsa a quen dice que a única maneira de garantir o acceso de todos os estudos básicos comeza por garantir a gratuidade dos libros de texto e material didáctico utilizado para cursar os referidos niveis educativos e exixe medidas que fagan posíbel o acceso do alumnado aos mesmos sen coste algún. A defensora del pueblo. Entón, non sei se vai para ela o que usted quería dicir. Eu o único que quero dicir é que o BNG defende a gratuidade total do ensino básico obrigatorio. Polo tanto, hai un deber público das administracións públicas de proporcionar todos os medios imprescindíveis para que poida ser cumplido este dereito. Tamén hai un informe do Observatorio de Cultura, dixeno outro día, que afirma que moitas familias galegas sitúanse ao borde da exclusión social tamén porque se ven obrigadas a repagar servizos educativos como no ensino. Polo tanto, estamos, señoras e señores, contribuindo, digamos, á exclusión social. Nós entendemos que non se trata de pedir esmola nin solidaridade, senón de exixir un dereito a un sistema de préstamo que resulta máis eficiente, máis xusto para todos. A ninguén se lle ocurriría, falando, por exemplo, de outro servicio público como é a sanidade, de que a hora de ter que facer unha operación se mirase se era deputada, xuíz ou panadeiro aquel que se vai operar para saber se ten que pagar o sangue que precisa ou o oxíxeno. Polo tanto, estamos falando tamén dun dereito fundamental, obrigatorio e gratuito. E o BNG así o entende. Polo tanto, vou rematando e dicindo que porque estamos por falar dun servicio público obligatorio, porque ademais a LOMCE tamén recoñece que o préstamo gratuito de libros de texto e de outros materiais educativos curriculares para a educación básica debe ser mantido nos centros públicos. Nós mantemos a nosa posición e así defendemos a moción que acabamos de presentar. Máis nada e moitas grazas. Moitas grazas, señor Pombo. Suspendemos a sesión ata esta tarde ás 16 horas. Moitas grazas.